Pois eu diría que os musicais do Chivite son un proxecto que xurdiu dunha maneira inesperada, porque xurdiu despois de que David e eu fóramos ver Los Miserables a Madrid, e que quedáramos namorados. Entón, xurdiu de maneira inesperada, porque un bo día David decidiu levar o texto dos Miserables, levar as cancións á aula, empezar a traballar con elas, e iso convertiuse no primeiro musical, que era unha cousa pois feita con poucos recursos, por non dicir con ningún recurso, con un montón de alumnos implicados. Entón, digamos que a idea, segundo conta David, pois era un proxecto musical, pero tamén un proxecto onde moitos rapaces pois cooperaban e colaboraban, e todos aportaban, e cada un aportaba o seu na medida das súas posibilidades. No rocho do instituto agora mesmo hai recordos dos distintos musicais. Bueno, e non só recordos, hai reciclaxe, cousas que imos reciclar, porque en moitos musicales se reciclaron cousas de anteriores musicales. Hai cousas de todos os musicais, pois dende unha tea multicolor que utilizamos, chamamos a tea de Víctor, porque é un proxecto que iniciou Víctor, o profesor de plástica, dende unha tea multicolor que se utilizou para as barricadas e que eso estaba nos Miserables, ata boas de Moulin Rouge, ou un elefante de Moulin Rouge, ata un buzón de Mamma Mía. Que máis cousas podemos atapar? De hoy non me podo levantar, pois, por exemplo, unhas cámaras coas que se supuña que había aí uns periodistas grabando un baile, ata, pois, de Gris, pois hai un coche espectacular, da Bela e da Besta, pois está a Rosa da Bela e da Besta, e incluso hai cousas do musical que ia vir, porque xa empezaramos, por exemplo, unhas letras enormes que poñen La La Land, ou uns vestidos con estrelas que íbamos a utilizar para City of Stars, para a canción de 1000 estrelas. O sea, que hai cousas de todos, de absolutamente todos os musicais, dos que foron e dos que virán. Buenas noches y bienvenido, estimado público. Ante todo, les rogamos que apaguen sus teléfonos móviles o los silencien, para evitar intrusiones durante la representación. Y por favor, guarden silencio. Que disfruten. A continuación, les presento a los protagonistas de la historia. Se escoitades esta canción, continuades comigo. Canta el pueblo su canción, nada la puede detener. Esta es la música del pueblo y no se deja someter. Y al latir tu corazón, oyes el eco del tambor. Es que el futuro nacerá cuando salga el sol. Te unirás a nuestra causa, ven y lucha junto a mí. Tras esta barricada hay un mañana que vivir. Si somos esclavos o libres depende de ti. Canta el pueblo su canción, nada la puede detener. Esta es la música del pueblo y no se deja someter. Si al latir tu corazón oyes el eco del tambor, es que el futuro nacerá cuando salga el sol. Bienvenidas a nuestra fe, te escrito junto a mí, porque tras esta barricada hay un mañana que vivir. Canta el pueblo su canción, es el eco del tambor, son los redobles del futuro que empieza hoy. Esta canción, que lembranzas vos trae, que vos fai pensar? Fábula de música. E tú veña outra vez, máis arriba, máis abaixo. Ahora tú ponte cos chicos, ahora tú está un pouco máis calado. A mí personalmente recórdame a estar baixando do autobús. Non me acordo, David, en que colegio fixéramos, pero fixéramoslo fora de Verín, a primeira vez.
E recordo eso, o sea, todos baixándonos do autobús con unha emoción enorme e dicindo, Dios, é que estamos representando un musical que empezou sendo non unha tontería, non, pero algo de clase, algo máis liviano, e acabou sendo un tour por toda Galicia, o sea, eso é impresionante. Recórdame a todo o grupo xunto, cantando como super alto, pois, eso, todos xuntos, co escenario cheo de xente, e nada, traeme un mogollón de recordos esta canción. Eu creo que a todos se nos puña os pelos de punta cando escoitábamos, porque ademais éramos moitos, todos cantando a vez, era como unha sensación de unidade que é moi difícil de lograr, é moi difícil de conseguir. Nese momento fixémolo. A mí como que me vincula aos musicales en general. Sí, a mí pasa me recuerda como a todos. Unión de grupo, non sei. É a nosa propia resistencia. Como non vai a acordar. Pois sí. Sí, a canción que nos engloba a todos como grupo, a todos os musicales, é como a main canción en general. Sí, é un himno. Sí, efectivamente. Foi o primeiro que cantastes con David? Se non foi o primeiro, foi das primeiras. Sí, eu creo que chegou a clase un día e dixo: hoxe vamos cantar esta canción, que se non o sabíades, hai un musical, e puxo nos vídeos do musical, e foi moi guai. É moi guai. Eponín, abandonada, llora deseando ser algo. Para Marius, joven ciego, desconocedor del llanto, que se escurre por sus ojos, que se sume entre los barros, que la acecha entre las sombras de la noche en que hace algo. Así llora aquí, desdichada en su triste canto. Dios, ponísimos pelos de punta, dígolo en serio. Pretending he's beside me, all alone, I ran with you to morning. Without him, I feel the sound surround me. I'm gonna lose my way, lose my eye, he has found me. Vamos. But every day I'm learning. All my life I've only been pretending. Without me, this world will go on turning. I want us full of happiness that I have never known. Que burrada. Neste musical non había coreos, porque non estaba todavía Iria, que empezou no musical seguinte, pero houve coreos gracias a vos, porque isto era unha coreo, lembrades? Sí. Está inventada la voz. Sí, eu acórdome de Quedaban estar. nos recreos. Sí, eu acórdome do Entre elas momento. organizábanse, eu aí non facía nada, abría aula e facían todo elas. Eu teño recordo de decir, ahora collémonos a mau e facemos así o escándalo, era porque de verdade era liala, o sea, tiñamos ganas. E incluso ata aportastes vos vestiario, porque viñades cunhas capas. Sí. Sí. De onde sacastes esas capas? A miña era de meu pai, arrastrábame que flipo. Nada, implicábamos as familias. Sí, as familias meteronse con nós a tope. Pero quer decir que neste primeiro musical partiu todo moitísimo do propio alumnado. Claro. En posteriores, quizá tiramos máis os profes, pero neste partiu moitísimo todo de vos. Vos non recordades que, por exemplo, que a canción de Ponime era como había 8 personas para facer unha sola canción e ao final dixo David, se queredes participar todas, pómonos en parexas, facémolo, pero é a ilusión que tiñamos que ter para estar 4 personas, 5 personas, 6 para un solo personaje. Todos queríamos facelo, era como, non vamos a decir que nos pelexáramos, ¿no? Pero bueno, eu si tiña que chegar as maus por Eponín, chegaba. Aquí todo hai que decirlo.
era son bastante peliculero. Todo isto... Non nos digas. Non sei, todo isto vivía eu... O sea, poucos recordos que teño, todo como se fose isto o máis impresionante que o mundo jamais viviu na historia, porque tampouco tiñamos ningunha outra referencia do que era un musical. Aquí ata que non foramos despois de isto a ver o musical dos Miserables original, eu por lo menos non tiña máis que fora das películas americanas de High School Musical e Glee e todo isto. Entonces eu estaba vivindo como se fora un personaje de Glee e todo para min todo era impresionante e era o mellor do mundo mundial. É que eu creo que en xeral en Verín tamén foi un pouco impacto pos pais porque estaban acostumados ás típicas obras de fin de curso, de teatro así máis cativeiras e esa foi, eu acordo de todos os pais felicitando aos profes que nos acompañaron no proceso porque lles encantara. Houve pais que incluso nos foron ver a máis de un sitio, viñeron ao Chivite, foron a Casa da Cultura e cantar allí. Oh Dios, justicia, que yo le vea, pronto en prisión, pudo no parar, testigos serán las estrellas y Dios. Los Ángeles. ¿Quién que sanara y quién falló? Ai, Dios bendito. Esta tiña completamente bloqueada, non me lembro de nada. E menos mal, porque as notas están un pouco bailongas. Pois eu acordome de ti especialmente nervioso, alterado, no musical. Eu estaba vivindo como, o sea, na miña cabeza todo era espectacular, o sea, era un estreno de por eso estou moi en shock porque, claro, eu teño na miña cabeza que isto era Broadway, que era todo espectacular, a miña voz era a mellor do mundo mundial. Claro, a realidad é un pouco diferente, non me gusta. De feito, no seguinte que pasa, eu lembro que era... No hay palabras que describan lo que siento, ¿cómo es? Lo que siento en mi interior. Esa sí me lembro, ben, esa sí me lembro. Madre a producción. Esto era emocionante, chicos. Eu esta estaba riquísima. Chicos, todos juntos. No hay palabras que describan lo que siento en mi interior. Esta silla soy vacía, son la imagen del dolor. Este sitio fue la cuna de la noble rebelión. Cuando hablamos de un mañana que jamás amaneció. O sea, no nos... Yo no sé si nuestra muerte ha tenido algún valor. Estas sillas hoy vacías son la imagen del dolor. Yo no sé si... me acompañaron. Venga, un aplauso maravilloso. Gran interpretación. Están los fondos difíciles. Esta era... Eu estou esperando canta el pueblo su canción e punto. Sí, Pero outra sí que era, empezabas todas en masa e había unha interpretación que saía Joshua e pegaba un tortazo. Quen lle pegaba un tortazo a Joshua? Nerea Justo. Sí. Imos lembrar ese... Le dio pero con la mano abierta, ¿eh? La perra sabía que morder esta gatita me engañó, debe intuir tu secretito. Y así la Virgen Alfantín, tan blanca y pura, tan ruin es la causa principal. De todo cuanto aquí va mal, la plena luz perta fiel, a oscuras punto de morder.
tamén te digo, hai que defender a Nerea. A Joshua tamén estaban puxando demasiado. A mí me puxan máis días sale un bofetón. Eu esta nunca ia vir, eu sempre andaba, o sea, nesta sempre andaba por detrás facendo cousas super importantes seguro. Entonces, Home, preparándote para mesas, tiñamos que facer que cosíamos. Claro, Sí, claro. e tiñamos estas teas. Estaban estas teas cubrindo as mesas e despois tiñas un montón de obxectos aí en riba das mesas porque estabas ou facendo avalorios ou cosas. Sí, acordo. Facendo algo aí todo tal. Sí, que andábamos cunha caixa chea de pulseras e de cordas e de... Sí. Que temos 15 anos, é unha pasada, tío. En realidad é unha pasada ver a nenos de 15 anos facer eso. Home, eu penso Unha cosa que a min me chama a atención, agora que o vexo en perspectiva comparado con outros musicais, é o feito de que haxa tantísima xente cantando ao mesmo tempo que se entenda todo o texto. Sí. Eso é difícil, non sempre o conseguimos, non en todos os musicais, pero en este todo o que se canta, todo perfectamente, porque todos cantabades todo, é dicir, neste primeiro musical non había especialización que logo se levou a cabo nos últimos musicais. A xente que baila normalmente pois non canta, a xente que fai teatro normalmente nin canta nin baila, hai algúns que sí, pero normalmente non. Sen embargo, no primeiro musical todo o mundo cantaba. E iso é algo que logo se foi non perdendo, pero ao meter cada vez máis elementos de dificultad, pois hai que especializarse. Mellor só bailar e bailar dunha maneira, ou só cantar e cantar dunha maneira, pero aquí no principio sí que era todo máis insenuo no sentido positivo da palabra. Éramos Era máis espontáneo, cantar todo o mundo, non? Eso é algo que sí que logo se foi perdendo. Amo del peso, quiero vomitar. Cómico, filósofo y cabrón, sin par. Casi son normal, me quieres volver. Ya de escapatoria no consigo ver. Qué jugada del destino, me tocó contar vapor. Dios, ¿cómo es posible vivo con un cerdo en el mesón? ¡Amo del mesón! ¡Amo, venga ya! ¡Cómico, filósofo! ¡Práctico y servil! ¡Fuera su papel! Contrólame culo sin tirano cruel. Yo le digo al mesonero, la esposa del patrón. ¿Todas una copa más? ¡Sí! Miéntaselo por detrás. ¡No! ¡Se lo ponga más por el amo del mesón! Estábamos falando con David de este ano facemos outro musical, simplemente que era, despois deste gran éxito de Dos Miserables, era que ímos facer este ano, e dixome, pois eu teño pensado facer o Moulin Rouge. Ao día seguinte cheguei con guión, pero que o guión foise facendo tamén según iba, se aparecía alguén que quería, acórdome de Alba, por exemplo, que fixo a danza esta india coas chas, que tardou moito tempo en querer animarse, bueno, tampouco moito tempo, pero que tardou tempo en querer animarse a facela, e despois metíase dentro do guión, eu ali facía unhas maravillas de ahora ven
unha señorita de compañía del Oriente Místico, aí, era como que todos iban engadindo. De feito, Moulin Rouge como musical, este é a película Moulin Rouge, pero non existe. Copioume o Broadway. Eu quero aí os meus datos, porque ao musical existía como película e non como musical. Ojo, cuidado, pioneros. Este foi a creación chiviteira. Eu lembro, David, cando Pedro lle entregou o guión enteiro, a cara de David era: Pedro? En plan, esto é de verdad ou...? Unha maravilla, unha maravilla, fantástico, fantástico. Era moi rompedor, se vos dades conta, o musical, porque eu ahora estaba vendo as imágenes e no momento non eres consciente, pero tanto David como Isa, como os profesores que estaba de seu cargo, fixéstelo moi ben, porque realmente estamos falando dun musical que é para maiores de edad, o sea, por decirlo de alguma maneira, é un musical moi... O nome do musical é o nome dun prostíbulo. Claro. Pero quero dicir, a xente, houve moita controversia por varias razóns. A primeira, polo tema, que as protagonistas foran prostitutas, e logo que os bailes foran dun cariz sexual moi grande, pero, a ver, atención, eran todo menores de idade vestidas dunha maneira adecuada, non se veía nada, non se ensinaba nada. Iria niso foi escrupulosísima, é dicir, a roupa que levaban as alumnas era perfectamente válida para un lugar escolar, e houve moita controversia con eso. Houve profesores, logo xa falaremos, a canción de Chicas Guapas levantou ampollas, e houve xente que todo iso non o levou moi ben, pero bueno, son as limitacións que outros teñen, non as nosas. Por eso que somos rompedores. Que ve algo distinto a menores de idade bailando é o que tengo problema. Exactamente, si visualizas a persoas de 16 anos, o problema te lo dices. Claro. Bienvenidos sean pues al Moulin Rouge. Where's my soul, sisters? Let me hear your flow, sisters. Hey, sister, go, sister, soul, sister, flow, sister. Bueno, pues este es mi gimnasio, bueno, mío no, de mi padre. Y estamos aquí pues porque los sábados y los domingos no podíamos acceder al instituto, así que decidimos venir a grabar aquí. Non sei que máis. Bueno, e non só porque estea pechado o instituto, sino porque este é un sitio moi importante para os musicais, porque aquí Iria trouxo alumnado o seu gimnasio os sábados, cando ela non podía ensaiar no instituto, e aquí se ensayaron moitas coreografías. Sí. Lembras alguna, por exemplo, que se ensayara? De Gris, casi todas, non? Sí, foron casi todas as de Gris, de Mamma Mía tamén, bueno, moitas máis. Cando ti fas unha coreografía, como fas? Como creas unha coreografía? A ver, é un pouco raro, a xente... Sí que é verdade que a xente sempre me pregunta, pues, preparas, escribes. Eu cando fago unha coreografía, o primeiro que fago é escoitar a música. Escoitar a música porque a miña mente, a miña cabeza empeza a traballar de a sola, empezo a ver a coreografía sin escribir e sen nada. Eu cerro os ollos e vexo o que podría ser, como podríamos facer, logo escribo. A cuestión é que nunca estou conforme con ninguna coreografía. O sea, hasta o último momento estou cambiando cousas, incluso cando estamos ensayando, chega un paso e vexo que non cuadra na miña cabeza ou simplemente é moito máis complicado para ele realizala do que a mí me parecía, do que eu interpretaba que podía sair ben, cambialo no momento. Sempre procuro estar traballando encima das coreografías. De feito, xa levo cas de La La Land, que é o próximo musical que vamos a realizar,
levo con el 2 anos, creo que as coreografías, se non cambiaron 20 veces, non cambiaron ninguna. Pero sí que intento sempre adaptalas un pouco ao nivel dos alumnos, o do musical tamén, porque non sempre estamos no mesmo escenario, nas mesmas situacións, uns anos os alumnos son menos, os outros son máis, as luces, depende un pouco pois da situación na que se encontra. Eu estou sempre aberta a cualquier tipo de cambio, de estrutura na coreografía. Non sei se lembrades que Iria non sempre estaba aquí, ensayábades con vídeos que vos mandaba ela dende Murcia. Sí. Eu acordome de ir para aí a unha clase, desmontar todo porque... Sí, a aula de cuarto C, que era máis grande, quedábamos nos recreos. E cas faldas, acordades vos cas faldas das boas? Bueno, con todo o vestuario deste musical, pero eu acordome ca faldiña esta que tiñamos as boas, de estarla facendo e que nos tuveran que axudar, liar a parda para facer unha faldiña que era de aquí a aquí e un tul. O sea, fixemos todo o vestuario cas mecas, non son maus, son moi Nos fuertes. pediramos os bodis, e casi non nos chegan os bodis, e estábamos pensando, bueno, nun culote nunha camiseta, e ao final chegaron. E ao final fixos o grupo das boas, tío. Éramos o grupo das boas e ao final estuvamos todo musical super unidas. O sea... Había o grupo das boas e había tamén o das sillas. Era as boas das sillas. Aí estaba yo. As boas das sillas. Vamos a mirar as cadeiras, a ver se atopamos as cadeiras. As boas ganamos, non hai competición. Mentira que eso de arsillas, cuidado, Calla, non abrimos Marta. a cabeza. Calla. As arsillas eran moi boas. Era boísima. Era boísima. Cuando levantábamos as pernas, que eran para Dios, a ver... máis xogo daba. A ver que me abre a cabeza. I need some love, yeah. I need some love, woo. I need some love, yeah. Some love, yeah. When you kiss me, I get that thrill. When you feel like kissing someone, some love, yeah. Some love, I need some love, yeah. Eu estaba estirando en Murcia, estaba facendo un máster, e a cousa que podía vir, pois, moi de cando en cando. Tuvemos a idea de facelo a nivel, pois, vídeos grabados, subirnos a YouTube, pouquiño a pouco, pois, que eles foran, pois, aprendendo os pasos. Eu logo, cando podía vir, o que fixemos foi quedar dúas tardes aprenderon a coreografía cando me queda do tango de Moulin Rouge. Foi unha loucura, pero sí que eu recordo, unha desas tardes para min foi o maior reto que tiven como coreógrafa. A recordo como, non sei, unha das anécdotas máis chulas que teño. Cantas horas duraban esas dúas tardes? Esas tardes estuvemos dende, creo que foron as 3:30, 4 menos algo, hasta as 9 desde a noite, sin parar. A verdade que o aguante dos alumnos foi... Teño que quitarme o sombreiro porque chapó. Eu o que reconozco é, sobre todo, o empeño dos alumnos no que foron todas as clases. A veces entrenábamos, bailábamos pois martes e xoves, recordo. Outras veces pois era diferentes tardes que eu podía. Sí que é verdade que sempre se estuveron eles adaptando as miñas circunstancias dependendo dos anos que estuveron. Eu queria preguntarche se hai algunha coreografía que digas, esta é, para mí, a miña favorita de todas, de todos os por musicales. suposto, o tango de Rosán. Máis que nada, porque a min encheume por dentro. A primeira vez que representamos un musical, empezaron a bailar, a xente, a cara da xente, vin xente chorando, vin xente emocionada, aplaudían como se lles fora a vida nelo, e os familiares dos rapaces que estaban bailando
non sei expresalo, o sea, penso nelo e emociono. Non sei, eso, o tango de Roxán, que hai moitas máis e todas teñen algo, porque todas teñen algo, pero esa en concreto para min foi a de máis dificultade, porque eso, fixémola nunha tarde, a que máis de, non sei. En los burdeles de Buenos Aires cuenta la historia de una prostituta y un hombre que se enamoran. Primero el deseo, luego pasión, luego la sospecha, celos, ira, traición. Cuando el amor es para el mejor pastor, no se puede confiar, y sin confianza no hay amor. Los celos, los celos. Los celos te volverán loco. Valores que colleron todos os alumnos que pasaron polo musical, creo que non nos iban a coller noutra cousa, nunha asignatura. Sabe, nin na miña de educación física, nin o grupo que fixeron, como se apoyaban uns nos outros, como se apoyaban en nós, porque a mí xa non era as coreografías ou a parte coreográfica, sino o que veñan a contarche un problema para que tú os axudes. Eso é, non sei, creáronse unhas conexións que ainda hoxe, o sea, os que están detrás das cámaras, do sonido e de todo, creo que o siguen tendo. Para min é o máis importante de todo o musical, non que saia ben ou que saia mal, que eu son moi exigente neso, pero para min é o que se levan eles. Para min é o máis importante. Unha cousa relacionada con isto que estás comentando, que se me ocorre agora, é, por exemplo, o tema da capacidade de adaptación que teñen, non? Eu lembro agora cando presentamos o Moulin Rouge no Triskel, claro, as 28 persoas que bailaban o tango, eran 14 parellas, non cabían, entón tivemos que facer 2 rondas, adaptáronse perfectamente. Eso foi idea vosa. As bailarinas, pero quero dicir, a capacidade que teñen os alumnos de adaptarse, as bailarinas das sillas que non cabían, entón fixeron 2 rondas tamén, dividiron. Contaron os pasos, pero eso foi cosa delas. Sí, sí, claro. Porque acordádevos de que puñan, bueno, voume levantar, porque puñan un pé encima dunha silla e outro estirábano de todo, non podían facelo, e quedaron aquí. Sí que é verdad que eso saliu delas. E ao largo dos musicais, por exemplo, os do que empezaron no tango de Roxán, logo continuaron moitos deles en outros, e axudaban a mí, axudaban os compañeiros a entrar na dinámica dos musicais, de adaptación que teñen, eso que sí que é unha... E logo cando fixemos o musical no pabillón, o problema era o contrario, porque había demasiado espacio
Entón, adoptamos a medida de poñer todo á vista, todos os elementos estaban á vista, había moitísimo espacio, había que xestionar todo iso, e eles adaptaronse perfectamente. Eu realmente penso que, mira, levo feito moitos proxectos na miña vida, pero do que estou máis orgullosa e do que mellores experiencias me levei foi deste. E non podo vivir sin... Sí, pero esta estaba no musical simplemente porque aprenderámola en clase de música, cuadrounos e metémola. Este era o noso proceso creativo. Que efectivamente, o arte de facer croquetas. Sí. É dicir, aquí todo se aproveitaba, e de feito, neste musical, hai unha mestura de estilos e de cousas. Aparecía unha canción de Lemon Tree, vale? Sí. Atención, de Lemon Tree mesturado con Habanera de Carmen. É que de verdade éramos... Aparecía tamén o baile da danza do ventre. Sí. Vale, entón, todo que... Aparecía Show Must Go On. The Show Must Go On. Había ópera, había pop, había... Pero, que vamos a ver, por que non? We could be heroes forever and ever. We could be heroes forever and ever. We could be heroes. Yeah, because will always love you. Estar eu con eles dous na aula de música e super cortados, pero moi cortados, e ao final quedou moi ben. Entón, falando diso da timidez, ata que punto isto vos axudou a, por exemplo, superar os medos e timideces? Axudou vos de alguna maneira ou non? Cada un de vos. O problema con Pedro e eu nunca tivemos vergonha. Temos máis agora, como persoas adultas e conscientes do noso entorno, que eu nese momento, é que eu non me lembro de nada porque eu estaba na miña burbulla de Broadway, vivindo a miña película, e eu non tiña vergoña, o sea, o meu problema é que eu non salía o suficiente na miña cabeza, o sea... No, cero vergoña. E Pati tampouco tiña vergoña. No, a ver, falo un pouco por facer a coña, o sea, sí que tiñas vergoña e realmente isto todo axúdate a ser moito máis tirado para diante, no? Ya a terlle medo e a ver o público como... Son persoas que te están acompañando, non te están juzgando, non están mirándote para sacar os defectos, é xusto o contrario, queren te acompañar, queren no vivir contigo, queren subirse ao escenario como pasaba cos Miserables. Entonces eu creo que isto foi unha forma de moito de perder a vergoña e de ver o público como algo máis. Eu non estaba de coña. Marlene? Para min o teatro axudoume a eso, a non tela, pero con todo. Incluso para salir en clase a facer unha exposición, despois de empezar en teatro non tiña absolutamente nada. E despois o tema das persoas, pois moita xente dice, hai moitísima xente, pero que para min personalmente, canto máis persoas había, menos vergoña tiña eu. Porque toda a multitud faise como invisible, é como non hai nadie.
Entonces, si hai 2 personas ou 4, sabes que esas 4 personas te están mirando a ti, pero a ver tantas personas é como... é invisible. Entonces eu non... Tiña ao principio, antes de salir sempre nervios, pero axudábamos uns aos outros, respira, toma agua, respira fuerte, respira comigo, sempre facíamos todos. Despois, acordades do prrr que facíamos como xerpe de High School Musical? Eu acórdame de antes de salir estar en plan de prrr, e como... Tía, que facías? Facíamos tonterías uns con outros e calmábamos e despois, pois eu cando salí ao escenario xa desde a primeira palabra que decía xa adiós. Os meus nervios desaparecían. Agora non sei o resto, estou contando a miña experiencia. Bueno, eu nunca me había imaginado subir a un escenario, cantar, bailar, nin falar diante dunha cámara. De feito, dixenlle a Isa que cuanto menos falara mellor. E nada, eu creo que ao final é imprescindible sentirte cómoda, sentirte arropada polos profesores e polos compañeiros. Ao final, pois, eso vaise elevando, e o que dicía Marlene, apoiábamonos un montón. Si, por exemplo, no baile, pois, tiñas algunha inseguridade en algunha cousa, sempre te iban a apoiar as túas compañeiras. E foi tanto traballo en equipo que eu penso que me axudou, pois, como a leválo de outro xeito, e deixar como a vergoña atrás e dicir, pois, vamos todos a por isto. Entonces, pois, para min, a nivel personal, pois foi un crecemento bastante grande. O teatro sirveche para eso. Exactamente o que te sirve o teatro. É simplemente tamén para expresarte mellor. Moitas veces tens vergonza de decirlle a alguén tal, pero despois dices, por qué? Vuelvo a decir. O teatro axúdache precisamente a eso. O xeito máis emblemático de Moulin Rouge é creación túa, é o molino. Como foi a elaboración dese obxecto maravilloso? O primeiro que teño que decir é que eso non é exactamente así, non é creación miña. Ai, non? Se non tuve a axuda dos compañeros, que é unha parte da maravilla musical, que me permitiu conocervos de outra maneira, e os rapaces tamén, pois non se podría facer, por exemplo, o muiño. O muiño tamén quero aclarar un malentendido, non leva motor dunha lavadora. Pois é o que todo o mundo decía. Sí, esa é verdad. Leva cousas dunha lavadora. Sí, pero o motor era dunha granxa, dunha leitería, era unha bomba de leite. Sí, entonces, tiña máxia porque de cousas vellas pasa algo novo, que aparte é unha locura, porque recordo a concepción, porque encontrei a David, eu non interactuaba moito ca xente docente, acababa de cambiarme, vira algo daquelo dos Miserables, cando fixes os primeiros bailes, que despois desembocou en levar máis alá, me maravillaba, vamos, pero como tes os viaxes e tal, todo eso non interactuaba moito. Entón, David unha vez na escaleira, que se tiña fichado, se sabía que aí había unha mente peculiar, o sea, unha mente brillante, xeme algo de si se podía facer un moíño cas aspas que xiraran, así non... Despois teñenlle, e sempre tes unha idea, porque eu non conozco as musicales, non me entusiasmo, na verdad, Moulin Rouge, eu digo Moulin Rouge, non digo, como decides vos? Moulin Rouge. Dicir, nin sabía, tal, mandoume unha foto do edificio, creo que onde... Ya na parte lanzaba, porque despois, claro, está sempre Isa, a parte organizativa, o detalle, todo, pero el delega, eso ten unha cosa moi boa que ten, senón sería unha locura, lanza, si sale, si non coches, entonces, pero é fantástico, porque te deixa unha persona como a mí un pouco expeditiva, e bueno, a parte da fora, que é o que quero decir, porque esa parte artística, que tiñes axudas da xente continuamente, os Javieres sempre estaban aí, o da fora, por exemplo, non sabía moi ben como facer a parte, como facemos un molino, me acordo, Javier de Plástica, que dixo, non te preocupes, eso non... Sí, porque aparte unha persona super tranquila, eles dous son moi tranquilos e dan... sempre ten goma espuma e tal, cortamos un cono e tal, quedámonos por ali polas tardes, me acordo,
se pintou ali a cartulina con spray no pasillo da... Non ha vuelto a ser el mismo el Estaba Julia, pobrina, que para descanse, que nos botaba a bronca porque había que pechar, me parece que se había que pechar de verdad. Cocó, non? E con eso, bueno, pues ao final iba saindo, tampouco sabías moi ben como. Bailamos bailarines. Otra vez. Otra vez, perdón. Nos colgamos ya y... Bailamos bailarines, que ha sido juvenil. Ven aquí, sin ritmo, bailarás, gozarás, la noche a tu oído. Foi que o traducimos ao galego. Eso foi unha decisión que pois de entrada sempre produce certa controversia, porque claro, a xente coñece as cancións en inglés e prefire cantar en inglés sen saber o que canta que escoitalo traducido ao galego e enterarse de algo. Pero penso que a medida que a xente foi escoitando as cancións e cantándoas, esa resistencia se fixo menor, non? Vos que notastes algo nese sentido? Sí, que ahora se me hace raro escuchar las canciones en inglés. Total. Muero muchísimo, además. Vos lembrades si personalmente erades dos que dicíades non, isto non podemos facelo en galego, isto hai que cantalo en inglés. Pois a mí fixera moitísima ilusión. Desde o primeiro momento dixen, boa, isto en galego vai ser unha mierda. Pois a mí non, a mí fixera moitísima ilusión. Un chaval terceiro de eso dice, boa, introducir as letras, non sei que, tal. O sea, que aquí ti non eras partidario. No. Ao principio para nada. Pero logo xa, é que non podía ver Mamma Mía de outra maneira. Foi como traer a nosa lingua algo que levábamos escoitando toda a vida. Facelo noso, realmente, porque esas cancións en galego son nosas. Sí. Pero bueno, é certo, non existe Mamma Mía, temos o copyright do Mamma Mía en... Sí, e aparte adaptamos a xeografía galega, non? O que ocorría, porque os nomes dos personaxes... Lembrades os nomes dos personaxes? De todos non. Sí, acabamos de recordar. Eu o meu acórdome. Como que chamamos? O meu tamén. Joan, acabamos de repetir. Lois. Carmiña. En vez de nunhas illas gregas, ocorrían as illas de Las illas al Simón. ou de San Simón, esa confusión. Sí, pero o principio que guapo, eso non me acordaba. Eso non me acordaba. Era na illa de San Simón, efectivamente. Despois Pero hai algo na illa de San Simón. Cando facías cartas que mandabas a vela no correo. Aí está o correo, por certo, aí tedes o mandabas as direccións eran direccións de Vigo, non eran direccións de... Pero eso non se debía, eso solo leía en plan, serás ti meu pai, ou ti, despois mandábanse, eso non se decía para eso. Pero es un detallito. Detallitos que si tienes muy buena vista, a lo mejor.
pai, Xoan Pereira, un home enérxico, un arquitecto afincado en Madrid, un misterio para mí. Outi, Antón Teixeira, un banqueiro que vive na Coruña. Como serás? Quizais sexas ti, Luis Cancelas, un home aventureiro que vive no Berbés, terra de mariñeiros e traballadores. Mañá é a véspera da miña boda, e non sei se algún de vos será quen de descifrar o enigma sobre a identidade do meu pai a tempo. Mamma mía. O anterior musical en Moulin Rouge, ou cando dixemos quen se quere apuntar a teatro, apuntáronse máis ou menos tantas persoas como papéis había, pero neste musical había moitas máis persoas que querían participar que personaxes teatrais. Entón tivemos que utilizar o sistema do sorteo. Foi totalmente aleatorio, saiu o que saiu. Que vos parece ese sistema? A ver. O do sorteo? Sí, sortear os papéis. É o máis xusto e equitativo, inda que o mellor haxa persoas que, pois, desde fora poden pensar, pois, é máis indicado para facer isto, porque vese di que fai mellor ou non, o que sea. Claro, aí está a pero ao cuestión. final, Se vos somos un equipo. Claro, pero se vos puderades decidir, non sabía cantar, bailou que non sabía bailar, exacto, non sabía actuar. moitas veces se nos comentou, non só no teatro, senón en xeral, dicíanos: a ver, pero por que non decidides vos quen fai o que mellor cante, que cante as cancións todas, o que mellor nós non facemos así nunca. Nós o que facemos é canta xente que quere, se hai moita máis xente que tal. Ao principio, neste musical, si que fixemos o sorteo puro e duro. Por exemplo, nos seguintes musicais xa non sorteábamos todo. O sea, íamos decidindo, bueno, a ver, xa hai un grupo de teatro, un grupo que quere seguir, que sabemos que vai haber unha continuidade. Aquí non era o caso, era, de repente, había un montón de papéis, non coñecíamos moito a xente, a outra xente sí a coñecíamos, pero para non facer distincións, decidimos que o máis xusto era sortear. E para o papel protagonista, porque era un papel protagonista que ocupaba, estaba en escenario todo o rato, decidimos que era mellor que houbera dúas persoas, vale? Claro, vos sodes partidarios de reservar algúns papéis para os que a xente que xa sabes que vai seguir, e logo os demais sortealos todos, non sortear ningún e decidir todos. Pois a mí pareceme ben como fixestes vos, claro, porque eu, por exemplo, solo actuaba, entonces tú colliches e dixeches, xa que tú solo actúas, elige o papel. E eu elegí o papel que eu quería facer. Si non, eu podría quedar fora do musical, literal. Entonces tú, as persoas que, imagínate, solo querían cantar, pois xa se incluías aí. As que solo querían actuar, pois aí. Para non deixar a nadie fora, tamén iso pareceme moi ben, pareceme máis xusto. E eso, ao final, sí que podes pensar de, vale, sí, vou a darlle o papel a tal, pero ao final estamos nun... Ao final era un proxecto educativo, non era máis que eso, entonces tampouco podías empezar a discriminar, porque, joe, si tú queres a fiabilidade da xente, si xa empezas ao principio, ou nos primeiros, como a segmentar, ao final creo que a esencia do musical se perdería. Sí que é verdad que nos siguientes estou ben o de premiar a fiabilidade ao final, porque nos siguientes o que fixestes foi os que xa estábamos, que puidéramos ter algo asegurado aí, pero porque, joe, habíamos feito o esforzo de estarnos demais, entonces era como vamos a premiar aos que o merecen, non? E logo, ademais, que pode haber sorpresas. Por Porque eso. confías nunha persoa e de repente aparece outra e dices, bueno, a ver que tal. E ao final, pois, esa persoa pode ser que non sei, aporte algo que o elenco anterior non podía aportar ou... Dase como a oportunidade para que tamén se exprese esa persona e de repente igual descubres aí un potencial que flipes. Claro. Eu, desde logo, tuve moita sorte porque salí elexida por sorteo. E non o contaba. É certo que non tiña ningún tipo de práctica previa, pero a verdade é que me apuntei un pouco por facer terapia de choque. Claro. Eu tiña un carácter tímido, introvertido, e dixen, bueno, pois arrancar para diante e expresarme o mellor que poida en público. Deste unha oportunidade e creo que me serviu moitísimo. E foi gracias a este sistema. Sí. And we kill the boy, the brown and
dos, tres para dos, bonitos están. Unha cousa esencial en todos os musicais son os fondos. Os fondos. Os fondos. Entón, queremos que nos fales de como se fai os fondos. Como é o proceso de elaboración dun fondo? Canto tempo leva? Los fondos han sido un poco laboriosos, complicados de gestionar porque tuvimos que decidir qué tipo de material utilizar, siempre condicionados por el presupuesto. Al principio, en los primeros musicales, yo creo que fue hasta que el centro creyó en este proyecto, empezamos a trabajar casi a coste cero. Y estuvimos siempre un poco condicionados por el precio. Conseguimos en un proveedor local las telas del tamaño adecuado, que son 6 metros de ancho, 3 metros de alto. Había que trabajar en un formato grandísimo, que son casi 20 metros cuadrados de tela. Y bueno, pues no había más remedio que desmontar mi clase, clavar la tela contra la pared, con gran alegría de las señoras de la limpieza. Aquello era siempre un desbarajuste. Había que sacar pintura, volver a colocar pintura, dejar todo aquello súper sucio y bueno, pues nos podía llevar fácilmente un par de meses el pintar cada una de estas telas. Cada musical llevaba varias. Y bueno, pues ha sido... Varias que en el caso de Mamma Mía fueron 6. De golpe, en un año fueron 6 fondos de golpe. Y aquello fue una locura, el pintar 6 telas. Y bueno, pues con todo el proceso de clavar la tela contra la pared, proteger la pared con plástico, las paredes de la clase no han vuelto a ser las mismas, siguen manchadas. Todo el mundo ha tenido cabida. Hemos querido que participen todos los alumnos en el proceso en este caso era el proceso de fabricación de los decorados y pintado de los fondos. Cualquier alumno podía llegar allí con su pincel y ponerse a pintar. Con lo cual, pues a veces había que dejar a los chavales pim pam, aquello quedaba un churro, había que ir por detrás corrigiendo, bueno, era un poco... 17 de xullo, vaya noite. Non sei se quero ir, eu sí. Xoan levoume dar un paseo pola praia, é aquí, na illa de Ons. Fomos dar unha volta nunha lancha, camiñamos recollidos a man, bicámonos mirando a lúa e puntos suspensivos. Como? Que queréis decir eso de puntos suspensivos? Xa sabedes, así era como falaban antes. Segue, non pares de ler. Xoan é o meu home perfecto, sei, non nunca antes me sentí así. Quería saber algo más. Ahora entiendo que máquina de amar. O perdo a cabeza. Y eso era genial.
Sí, era moi guai. Esa era moi O coro de Mamma Mía. Estábamos no coro Es que el coro de Mamma coro Mía de era Mamma Mía genial. foi unha pasada. Era super divertido. Sí, sí. Había Además, unha teatro, canción que eu non me acordo Sí, cual no, era, abajo. que estábamos aí caladísimos e despois entrábamos nun estribillo e a xente flipaba, Chiquitita, en que plan, nos levantábamos Pero todos nos de golpe levantábamos a lo loco, que os porque creíais tenías que no luces aí. cantábamos. Además, estamos sudando, tío, Sí, los focos esos ahí. Siempre fuiste fuerte feliz, mas agora cheia de mágoas. Quero estar aí pra ti, para que marchen as mágoas. Chiquitita, sabes moi ben que as penas de ninguén van a desaparecer. Xuntas iremos bailar, vamos a andar a soidade vos a meter. Chulada a iluminación que houve este ano, o sea, este ano progresamos. Sí, o da iluminación era super guai. Lo guay de la iluminación era que no se veía el público. Sí, é verdad. Te que pegaba era tanto como que unha simplemente masa negra veías que tú non esto, reconocías a nadie. las dos primeras filas de butacas y ya no veías a nadie más. E xa no segundo pase, con todo vaho que había Sí, por aí, esa- Ya, No, xa dicías, estou sola, xa non estou nerviosa. no me fijo en esta gente. esto es un ensayo más, venga. Jesús, Dios, es que ya cuánta gente era. Mírame. Empieza a contar. ¿Ves esa foto? Puedo cheirala. Sí, era unha... Sí, no, no era Qué bonita agradable, no. foto, Además todos pegajosos, todos así, venga, foto final. Ah, que... Dancing Queen, eso. O abrazo final, todos Sí. sudados. Además que era como... Ya daba igual, que te quedabas quedas. pegado, sí, que te quedabas pegado. Sí, yo no quiero acordarme del olor. No. Javier, ¿qué tal? Como Muy bien, foi gracias. a aventura das luces? Todo o que ten que ver co O programa manexo do das programa das luces. luces, complexo, como... No, yo no creo que sea. Bueno, también estaba Lucía conmigo a veces. Claro, que por eso no fue completo. Por eso, todo eso no era complejo. Yo creo que la dificultad estaba en ver qué luces poner en el momento en que ponerlas, porque yo mi trabajo, el programa era muy sencillo, tampoco me pediste cosas raras, y entonces al ser sencillo no había que programar, era simplemente pues un color y disponerlo. Lo peor para mí era el momento en que entre el alumno o que entre el actor, hacerlo Claro. coincidir. Eso sí que era Claro, a veces porque, por complicado. exemplo, Pero para el mí programa ese era un no. momento de tensión, Sí, sí, tal, porque bueno, claro, eso ti vas co guión, o sea, está transcorriendo la acción, él ten un guión de luces, de manera que sabe que aquí de repente ten que entrar esta luz, y esta, y esta. Pero- Esos son momentos como de tensión. Porque algunas veces se activaban a lo mejor con una frase. No sé Claro. quién decía una frase y ¡pum! Todo rojo de Eso sí que repente. provoca una tensión, pero en sí el mérito es quién diseña las luces, quién dice cuándo, cómo, dónde colocarlas. Y lógicamente después está el factor humano de logro que se entienda en el momento adecuado. Lo lograste. A veces sí y a veces no. Lo lograste. Y a veces no, pero bueno, para mí eso no fue complicado. Sí es verdad que el nivel de estrés era elevado. En esos momentos sí, pero bueno. Como... Y eras tú el que nos calmabas a todos. Mandaste sinais, fizeste não vou chorar, não vou mais, não me terás jamais. Não esquece de enganar, pois sou bem os teus olhos tentar tornar real. Mas pra mim nada. Podemos bailar juntos, cantar los vecinos,
estabades vos os dous? Este era o baile estrella musical. En que curso estabades? Porque estabades os dos pequeninos. Menos mal que engordei, que casi non se me ven os brazos. Daquelas era da altura de Toni. Sí. Toni era Madre mía. Esos ensayos eran durillos, Me acordo que non daban zoom. Foi complejo. Éramos algo negados. De feito, eu acordo que Miguel, tú estabas, non? Eu sí, pero despois porque por o teatro non me daba tempo. Claro, non chegaba a chegar. E a canción? Tamén estabas en terceiro. Sí, claro. Era esto de terceiro. Sí, sí. La canción fue la primera vez que me puse a cantar así delante de la gente. ¿No lembras nada para cantarnos así agora un poquinho a capela? A ver que lembras. Nada. No. Creo que es la única canción de la que no me acuerdo. Así de... No me pidas. Choque psicológico. Como los traumas. Por ejemplo, que aquí tenemos outra solista que Noa, porque Noa cantou aquí de solista de... Sí, pero esta canción... Pero esta había dúas solistas tamén. No, esta canción, no sorteo das cancións, tocara a Yanira e a min tocárame a de Cartos Cartos. E Yanira dixera, eu esta canción non a quero cantar, a ver se alguén me cambia. Eu que estaba aí tan tranquila, era a primeira vez que cantaba tamén na miña vida, vime cantando Mamma Mía, e eu, claro, vamos. Pero telita, Pero Cartos non nada. Toque perdín a conta, cantar comigo. Es que... Tiven que convencerme de non dar a volta. Mírame ben, cando aprenderei, non sei por qué, pero estou fora de control. Incendiaches meu corazón. Son a olla de quero estar xunto a ti, outra olla de non lembro meu sufrir. Mamma mía, xa damos as mesmas. Ai, ai, como ignorarte. Mamma mía, voltan esas temas. Ai, ai, non deixei de amarte. Deixaches menos en nada. Diste moi namorada. Porque fuches que me abandonarme, mamma mía. Ainda que eu che diga, vai, vai, deixa de entreterme, mamma mía. Verdade ou mentira, ai, ai, non é para sempre. ¿Crees que estos musicais serven para algo? Non? Son simplemente para entreterse? Teñen unha función educativa? Aprendemos algo aparte de cantar e bailar? Sí, sí. Home, a ver, sí. Ese tipo de proxectos ademais fomentan sobre todo esa colectividade, ese sentido de unidade, de cooperación entre todos, que é moi necesario nun instituto. Ao final, nos cando estamos no instituto, non é que veñamos só a aprender coñecementos, tamén aprendemos a ser personas. E con este tipo de proxectos e de actividades realmente xérase como unha especie de convivencia entre todos, onde nos respetamos, traballamos colectivamente, que iso é moi importante, o traballo en equipo. É algo que vamos a rescatar durante toda a vida. Todo o que vivimos nestes musicais é algo que nos vai a servir para toda a vida, e o feito de pensar uns nos outros tamén. Sí, tal cual. Vamos, estou de acordo con Adrián, e aparte deso, desgraciadamente nunha aula non se transmiten este tipo de valores, este tipo de traballos de que a xente se sinta partícipe nun proxecto, de que teña que colaborar co resto da xente, de que poida, non sei, traballar nun instituto dunha maneira totalmente diferente e que lle aporte moitísimo máis que o mellor aprenderse de memoria unha carilla dun libro. E sentirse integrado, sobre todo. E que pasen 5 anos e recordes isto. E que che digan, bueno, fai 5 anos agora este aquel día en clase de lengua. Non. Aparte disso, encontrar algo que che guste de verdad, porque a mellor hai xente que lle gusta a interpretación e non o sabía, hai xente que lle gusta cantar e non o sabía, ou hai xente que, non sei, que lle gusta maquillar, porque hai xente que axudaba a maquillar, a vestir, tamén habrá xente, supoño, que descubriu eso.
un talento ou algo ao que dedicarse. E parece toda vergonza de aprender a falar en público. Eu, por exemplo, era super vergonzosa. Eu dicía, Dios mío, onde me vou poñer eu? Agora, sabes, vou a dar charlas a institutos e dices tú, eu isto non habría feito sin antes por mei Kika. A primeira vez que me puxen a cantar pensei que choraba de como me temblaban as pernas. Pero despois, sí, non sei, ao final acabas perdendo a vergonza. E ahora veste e dices, pois alégrome de habelo feito. Ha salido el sol y Ana y Miguel le aprenden llamar. Ella sobre el hombre y mujer, estás en la cama. Por una mujer, brillos mortales despuntan al alba. Aquí girábamos, Es verdad. y otra vez. Sombra aquí, sombra allá, maquíllate, maquíllate. Un espejo de cristal y mírate, mírate. Sombra aquí, sombra allá, maquíllate, maquíllate. Un espejo de cristal y mírate, mírate. Sombra aquí, sombra allá, maquíllate, maquíllate. Te veo junto a ti, mírate. Pero está junto a ti. Para dar una vuelta sin pasar de la puerta, eso sí, que los muertos aquí es donde tienen que estar. Y el cielo por mí se puede esperar. Allí me colé y en tu fiesta me planté. Coca-Cola para todos y algo de comer. Mucha niña mona, pero ninguna sola. Luces de colores, lo pasaré bien siempre juntos. Y moriremos juntos. Allá donde vayamos, seguirán nuestros asuntos. No te sueltes la mano, que el viaje es infinito. Y yo cuido que el viento no despegue tu pequeño. Ay, no me puedo levantar. Nunca te lo levantar. Ay, no me puedo levantar. Nunca te lo levantar. Ay, no me puedo levantar. Ay, no me puedo levantar. Pero é unha profesionalización en xeral en todos os postos do musical que fai que termine saindo dunha forma increíble, eu flipo, o sea, totalmente. Ademais, hubo unha evolución en todos os sentidos, a xente foi interdisciplinar totalmente, transversal, efectivamente os nenos pequenos interactúan cos grandes, hai nos olvidamos dos roles tradicionales de profesor, alumno, personal administrativo, xente que, non sei, incluso pais dos... É unha pasada. Entón, esa integración ao final é como se hubiera unha especie de deus ex machina, non? Que termina facendo que cando parece que hai algunha dificultade todo engarce e termine funcionando. Nos en cada musical facemos un mínimo de seis representacións, mínimo. A diferencia de axilidade da primeira á última, por exemplo, no Moulin Rouge está en media hora de diferencia. A última función que fixemos, facendo o mesmo, durou media hora menos o total da primeira. E o de Mecano, que xa era non o segundo, senón o cuarto musical,
Claro, aí sí que se veía o que ti acabas de comentar, que había máis práctica, porque de feito era un musical con 24 cancións, cando Os Miserables eran 10, vale, e era unha hora. Pois o de Mecano eran 2 horas e media de musical, eran 24 cancións. Eran, creo que 8 ou 10 coreografías, moitísimo teatro, un guión de 40 páxinas, sen as letras das cancións. Sen as letras das cancións eran 40 páxinas de teatro, cando, por exemplo, Moulin Rouge eran 5 páxinas de teatro, e era bastante, porque había moitísimo número que meter en medio, pero quero dicir que sí que se ve esa maior complexidade cada vez. Tonto el que no entienda, cuenta la leyenda que una hembra gitana conjuró a la luna hasta el amanecer. Llorando pedía que al llegar el día desposar un calé. Tendrás a tu hombre piel morena, desde el cielo habló la luna llena, pero a cambio quiero el hijo primero que le engendres a él. Que quien se fue inmola para no estar sola, poco le iba a querer. Luna quiere ser madre y no encuentras querer que te haga mujer. Dime, luna de plata, ¿qué pretendes hacer con un niño de piel? Hijo de la luna. Madre mía. Era precioso. Sí, estaba súper bonito. Sí, nos levantábamos, tal, que si una reverencia. Sí, era sí. Porque es que lo de las cintas era como muy blanco. Es que las cintas eran un puntazo. Sí, era un Y puntazo. aquí quedaban súper mal por el techo porque chocaban. Pero en el auditorio, en el de Ponteareas, había quedado precioso. Que dificultade supón para ti como profe de baile ensinar a rapaces que non teñen formación en danza clásica pasos dese tipo? A ver, a cuestión de eso, o que diste é que nos pasos de danza clásica ten que ser como que te leva o vento, non? Ten que ser moi sutil, moi... que non sei nin como expresalo. A cuestión é transmitirlle aos rapaces eses sentimentos, esa maneira na que eu vexo eses pasos, para que eles... É que, para min, as cousas de danza clásica, a cuestión é a interpretación, xa. É facer que os rapaces interioricen ese sentimento de, pois, por exemplo, no de muller contra muller, é unha coreografía que expresa moitos sentimentos. Ten moita forza, pero a vez é moi lenta, moi sutil. Pero sí que é verdade que só tes que facer que eles o saquen. Porque a danza clásica xeralmente é eso, o sea, tú ves, pois, eu que sei, o Cascanueces, o Lago dos Cisnes, son xeralmente, é que é eso, expresar sentimentos. Sí que é verdade que moitos deles, sobre todo, teño que dicilo, os rapaces, os homes, son moito máis ríxidos a hora de bailar. Entón, sí que é verdade que ás veces collía por os dedos. Dicía, imagínate que tes unha pluma e que tes que pasar a despaciño por riba dos brazos e soltada por a outra mão. Entón, claro, son todo símiles que hai que meter, eu penso que conseguí un pouco esa soltura. Opina que aquello no está bien. Lo otro opina que qué se le va a hacer. Y lo que opinen los demás está de más. ¿Quién detiene palomas al vuelo? Volando a ras del suelo, mujer contra mujer.
Alfonso que cantaba unha canción que se titulaba... Perdido en mi habitación. Sí que estoy buscando entre las 300 canciones. ¿Cuántas canciones había aquí? 24. 4 canciones, la madre, eran muchísimas. 2 horas y cuarto. No sé, sí. Son menos que en gris. Más. Más que en gris. Me parecían más en gris que en Oño Voluntar, por ejemplo. En gris eran... En gris eran menos, yo creo. Eran 5 canciones, o sea, coreografías eran 3 o 4. Ostras. Y el baile. Ay, por Dios. ¿Dónde es esto? Bueno, pero da igual, nos acordamos. Pasa el tiempo, perdida en mi habitación, entre un montón de discos revueltos. Viendo el televisor, me pongo a fumar, bebo una cerveza para merendar. Y me voy a emborrachar de tanto beber, no paro de hablar con esa pared. A primeira vez que escoitei, bueno, que cantei esta canción foi diante da miña clase de música e dixérasme que nesta escena eu tiña que facerme o desesperado por non atopar pois as miñas drogas e demais na miña habitación. E nese momento foi cando me creen o personaxe. Acordome que toda a clase empezara a aplaudir, eu non entendía moi ben por qué. Desde ese momento, non sei, foi como que empecé a sentir máis o personaxe. Hasta ese momento eu decía, bueno, veño aquí, digo as minhas frases e me marcho para casa. Desde ese momento foi como, vale, isto non é algo que este fora de min, sino que xa forma parte de min, é algo que estou sentindo cada vez que salgo ao escenario, que digo unha frase, que canto esta canción. Non sei, era indescriptible. Marcou antes un despois porque eu nunca actuara, nunca cantara, nunca bailara, e foi neste momento cando dixen, isto, non sei, móveme algo dentro. Perdido en mi habitación, con todo al revés, se pasan las horas sin saber qué hacer. Perdido en mi habitación, con todo al revés, se pasan las horas sin saber qué hacer. Perdido en mi habitación, con todo al revés, se pasan las horas sin saber qué hacer. Lo de Pontareas, como creo que como toda música foi unha cosa un pouco tangencial de apoio moral, foi moi encantada. O traballo grosso aquí Javier fixo de camisa aquela que non é locura. Estuve aí con Bosco e tal. Conocía, non hai ningún tipo de problema en esas cosas porque fano de maravilla. Entón eu realmente non fixe nada máis que axudar a mover os materiais. Me pareceu vino ben desta fora, porque normalmente cando estás implicado non podes ver ben o musical desta fora. Ese día vino, saliu moi ben, vin que tuvera un éxito tremendo. Nada, recordo con cariño aquel día, saliu moi ben e tiña as miñas dúbidas ao principio. Fomos previamente a ver como era aquelo e había bastantes dificultades. Me acordo que iba a parte de baixo do autobús petada de todos, como pasa sempre, non? Incluso o piano, famoso que... O piano, de verdad, o piano viaxou dun lado para outro. É dicir, había que mover, era unha locura. A verdade que saliu sorprendentemente ben, porque o vino esta fora sei que saliu moi ben, e vin tamén a reacción, non, dos rapaces dos outros centros. Sí, de feito, e gravaches ti os vídeos, que son espectaculares, os vídeos... Ti gravachenos unha serie de vídeos que temos agora subido a YouTube, que están grabados co teu móvil. Sí, eu sei que me dediquei, como ese día podía velas e tal, se gravei no YouTube, no móvil, e saliu moi ben, a verdade, gustoume moito, e non era fácil. Maquíllate, maquíllate.
A ver, vos, por exemplo, que facíades algún problema, algún corte, algún comentario? Ah, no, eu deso que va. Era todo risas, era todo pasalo ben nese momento. Sí, sí, a mí vergonza da ninguna, a verdad. A vergonza echábamos na casa. Era unha das mellores escenas. Sí, era super guai. Miguel, ese momento que diste que querías recordar, cara? Ah, no, era una escena que yo poco más me meaba de la risa. Cuando teníamos que cantar aire, estábamos Alfonso y yo tocando la guitarra, Iria con su maxi... Su batería de Polispam y Carlos cantando. Claro, lo más gracioso era que y luego de todos estaba esos ahí, instrumentos... ahí estaba Iria y Marcos, que cada uno se reía más que el anterior. Y yo era en plan, por favor no mires, por favor no mires. Aire, soñé por un momento que era aire, oxígeno, nitrógeno y argón, sin forma definida, ni color, fui aire volador. O sea, Mamma Mía foi genial, Gris foi genial, todos os musicales foron geniales, pero este musical éramos unha macrofamilia de xente, sobre todo os de teatro, que estábamos como super unidos, pero bueno, en general, e a min é eso, o sea, era como, que sei, que tú chegas a casa, estás super cómodo na tua casa en general, pois aquí era igual, o sea, tú chegas aquí e isto era como unha casa na que viñas a pasalo de maravilla e a facer as cousas super guais, entón eso, familia, de corazón. Pues yo diría risas, porque la verdad es que fue en el musical en el que mejor me lo pasé, pero vamos, sin duda alguna. Eu voume repetir tamén, eu creo que este musical foi unha unión, sobre todo os de teatro, que é onde estaba máis tempo. E si, foi unha pequena familia, unha pequena gran familia, que estábamos cómodos, podíamos falar de todo, con todos, calquera escena eran risas, tiñamos que aguantar as risas. Mientras estábamos actuando tamén, en plan, a ver, por favor. Podíamos estar chorando que tiñamos que aguantar a risa por calquera chorrada. Non sei, recordo con moito cariño este musical. Mírame, estou tremendo, e perdendo o control, os teus ollos tan fríos, dame calafríos. Achégate xa, eu preciso ter o meu corazón pra ti, o meu corazón pra ti. Comprendo que sola texa para ti, sola texa para ti. Eu escollo a ti, eu escollo a ti. Sí, sí, sí. Eu escollo a ti, eu escollo a ti. Sí, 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 achégate. Preciso te. Eu escollo a ti, eu escollo a ti. Esta non me acuerdo. Eu escollo a ti, eu escollo a ti. Sí, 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 achégate. Preciso te. A min o que me chamou máis atención, por exemplo, de Gris foi cando Isabel me dixo que iba a ser en galego. A min parecía imposible que aquelas todas cancións que eu aprendera en inglés cando tiña 15 anos, que ahora estuvera a cantar en galego, non me pegaba. O sea, en principio, antes de facelo, me parecía imposible, non me pegaba a sonoridade do galego, nin as palabras do galego co tema da música en Gris, non? Pero estaba equivocada, porque efectivamente está moi ben cantalo, o sea que sí, moi ben, pareceume que me chegaba igual que me chegou en inglés cando aprendín cando tiña 15, 16 anos. O tema de traducir o galego Gris, vos pensades que funciona como algo que atrae a xente ou como algo que polo contrario provoca... No, eu creo que... Non digo rexeitamento, pero si dúbidas, en plan en galego, porque se sabe máis en inglés. Eu penso que atrae porque ao final a xente que conoce Gris é xente que por o normal non entende inglés. Eu tampouco entendo as letras, a maioría delas, pero a cousa de poder entender unhas cancións que levamos escoitando toda a vida, pois eu penso que pode chamar a atención, non?
Aparte que xa tiñan a experiencia de Mamma Mía. Claro. Como Mamma Mía, así que hubo polémica, aquí xa non. Sí, con Gris. Claro, aquí non vexo que houbera unha polémica, non? Porque nós cando fixemos o musical de Mecano, que é o intermedio entre o de Mamma Mía e este, situou un instante de dicir en castelán, non? Pero por qué? Por unha razón diferente, porque Mecano é un grupo que ten cancións en castelán e todo o mundo xa as coñece en castelán e sabe o que significan en castelán. Aí o que se lles plantexaría ao público sería un esforzo, non? Dicir, isto que ti coñeces, ímolo cambiar por isto outro. Sen embargo, aquí, o que ti faz o traducir unha canción do inglés ao galego é permitir que esa persoa, cando volva a escoitar en inglés, digo, sepa o que está escoitando. É dicir, o contrario dun esforzo, descubrir algo. Tempo bo pra namoriscar as noitiñas daquel verán. Coñecín a moza ideal, coñecín un rapaz sen igual. Noites doces hasta aquel verán, noites quentes non se esquecerán. Veña, veña, veña xa, conta máis, ata onde chego. Conta máis, ti crees que namoro. Ata praia, Este musical recibiste un premio. Sí, es certo. ¿Dónde está mi dinero? A ver, premio. Yo non lido nada de Innovación e Innovación Lingüística. Sí, é verdade. Sí, é certo. Había 5 para toda Galicia e un levaste los. Pues eu non o sabía. Sí. O primer premio. Xa o puño no currículo. E con eso pagamos a gira, pode ser algo así. Sí, ese diñeiro usase para... Sí, é verdad. Os autobuses. Fomos a Ourense. No auditorio de Ourense. En algún sitio En máis. algún sitio máis. No, con Cadeas, só foi en Ourense. Sí, os cartos do premio que creo que foron para pagar os autobuses para poder facelo no auditorio de Ourense. Non sendo desde Santiago. Que nos fuéramos desde Santiago. Había pasado que en la primera canción me había fallado a mí el micro y luego cuando cantábamos la última te fallara a ti. Claro, porque frente ao Correo, cando se representou a Vela na Besta no auditorio de Ourense, que pudimos ir o día anterior a ensayar, eu lembro que ese día foi todo montado. No mismo día. Foi todo no mismo día. Sí, tremendo, Salíamos daqui a las 6 menos cuarto, algo así. Sí, nos de Santiago tamén salíamos. Claro, despois os responsables técnicos do Non nos deixaron estiveron ensayar nada. horas e horas e horas montando. 15 minutos ou así, Sí, dixeron. pero moi Realmente pouco. non ensayastes nada. Nada. Pero en plan, bueno. Pues Y salió- como estaba todo colocado, en plan, os ponéis aquí y hacéis esto. Toma. Sí. Pero era chulo. Sí, quedara guai. Estaba o coro encima do... Estaba o coro no Sí, escenario. ahí quedaron súper bonito. Claro que normalmente o coro está como un pouco máis invisibilizado, está, digamos que o foco de atención está no escenario e nós estamos escondidos ou aquí nun lateral ou se no auditorio de Verín estamos subidos nun palco, pero aí, pues, o equipo técnico de ali tomou a decisión de que estivéramos no escenario, como que non atopaba outro sitio onde colocarnos, entón nós estábamos xusto por detrás da acción. Para min dame máis sensación todavía de responsabilidade, porque encima me están mirando. Sí, ao principio era impactante. Sí, sabes, que estaba aí todo o tempo de pé, que todo o mundo te estaba mirando, e todo o mundo era o centro de atención. É que nosotros non sabías como estaba indo claro, aquí detrás do escenario pasa, bueno, o telón e non ves nada do que pasa, e claro, isa a veces dicindo, están tardando moito ou non. Pero claro, no auditorio en Ourense tú vías todo o que estaba pasando. Entonces, para nós, despois de actuar en Verín, o sea, no auditorio de Verín, aquí no centro, sí que o viviches por detrás, e dis, mira, isto fano así, fano así. Claro, vivimos ali... máis en primeira persoa. Claro, ali estás por detrás, estás vendo como os responsables ahora meten tal obxeto, quitan tal obxeto. Ves o proceso por dentro. Hombre, es que el percal está ahí detrás, ¿eh? Sí, Marina, tienes razón. Es certo. O meu corazón doente, non podo parar de chorar, e teño que admitir, non podo así vivir sen ti. Estou rendida e tola por ti. Sei que moi parva son por agardar,
pois non sei que facer, morrendo sen te ter aquí. Estou rendida e tola por ti. Outro artilugio así moi deslumbrante que creaches foi a gramola para o musical de Gris. Sí, pero é curioso porque tamén a gramola que funcionaba. Unha das cosas que máis me gusta é que sale de reciclar o muiño. Claro, o corazón do muiño era o corazón da gramola. A estrutura de madeira é a mesma e a base, non? Entonces é unha cosa chula de reciclar e de que se manteña o espírito do cacharro ao largo dos musicais. E, bueno, a gramola tamén foi así unha cosa curiosa que a mí me traía un recordo personal da miña adolescencia, porque en Ourense había unha sala recreativa chamada Texas, donde había unha gramola que eu, algunha vez, o pase non tiña un duro, pero puña unha canción de Queen, non? E me acordo como sonaba, non sei, cheguei a velas, quero decir, foi unha cosa curiosa o da gramola. E tamén me gustaba que, máis alá do musical, as veces que estuvo na portería, os rapaces a utilizaban. Se poñían a bailar ali, é unha cosa simpática, porque se unha cosa despois non ten utilidade, pois deixa de ser, de ter sentido, pero a gramola funcionaba e utilizaron, non? Foi unha cosa curiosa. Y funcionaba. El día que se puso toda loca aquí, las decimos sin querer. Ay, es verdad. No era ahí. Dios mío. Era en la puerta y estábamos actuando. Sí. Claro, que o traballón que levou que facer isto, que además que funcionaba de verdad a máquina. Hubo un día que estaba funcionando fuera mientras estábamos actuando. Que estaba sonando la cucaracha o algo así. Sí. Ay, es verdad. Alguien estaba por ahí musicando. Correcto. Deixache la escola, non houbo graduación, pra ti deixache la escola. Suspenso en todo a tentixir, polo menos puideches te dar un pouco de verniz. Polo menos puideches gastar no teu novo nariz, rapaza experta. Rapaza experta. Non vivas só das tuas visións, rapaza experta. Rapaza experta. Hai máis que soños e ilusións. Esta é a única coreo de todos os musicais, que non, salvando sí, os miserables, que era non Rapaza. deseñou Iria, porque esta é unha non coreo. Sí, verdad que non la enseñaras tú. Podemos decir que cansado era estar con el Ay, brazo todo el rato 5 así. minutos así, en plan, por favor, me duele, horrible. está temblando ya. Do brazo. Y ahora así... Parecía poca cosa, pero era moi cansado, Y ahora con el Elevar otro eso na brazo, cabeza. Cansaba por máis que favor. coreografías máis movidas. Sí, sí, sí. Sabedes que vos digo? A min, esta pija de cidade dame gañas de vomitar. Óllame que son sendí a máis pura do país. Ata casarome non catarei, non podo son sendí. Eu son como Doris Day, o amor dentro da lei. Ningún rotjazo me conquistará se non trai un anel. Eu non fumo, non me tinxo o pelo, poñenme malos cigarrillos. Quítame as túas suxas mans, non me toques, rapaz. Nin o troi dona Hugh, eu non lle direi nin mu. Será moi guapo iso a min dame igual, son un ser virginal. Elvis Presley son sendí, esa pel veloxe de min. Cousas noxentas non vou soportar. Ascendi a respetar. Bullying. ¿Cómo? Bullying. Sí, un poquito, la verdad. De verdad, mi personaje. A ver, memoris, recordos deste número, Sara?
una de las peores y mejores experiencias de mi vida. Al mismo nivel. Yo acuérdame que en los ensayos pasaba bien fatal. Yo, y a día de hoy lo sigo pasando fatal, porque yo no quiero cantar. O sea, soy consciente de mis capacidades y no destaco por eso. O sea, soy muy simpática, eso sí es verdad, pero cantar no destaco. Sigo sin destacar a día de hoy, la verdad. Es algo que dicen que si practicas así es mentira. O sea, quiero decir, en mi caso no, lo intenté y aquí seguimos. Pero sí que es cierto que eso, pues hombre, me ayudó a decir, mira, voy a hacer el ridículo, sí, ¿qué? O sea, es para pasarlo bien, claro. Y además, pues eso, era una escena bastante cómica, así que por lo menos salí viva, sobreviví, así que... De feito, eu creo que o público en ningún momento pensa que fixeses o ridículo, senón que, ao contrario, que fixeses brillantemente. Esa. Tampoco era una canción para lucirte. Hombre, no me lo hubieran dado, no pasa nada. Vas como un rayo, estás a quemar o motor. Vas como un rayo, voando como un reactor. Y eso rey, de noche ley, eso me rayo. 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 También fue un pouco agotamiento. Porque foi un ano moi difícil. É que era segundo bachiller, además requería moitas horas, pero para mí tamén, aparte foi unha vía de escape este musical, porque para min, en plan, era como que cando viña a ensayar o Axel, olvidábame de todo o demais. E sabía que ao chegar a casa me tocaba outra cousa, pero como que aproveitaba máis o tempo. Entón foi como, non sei. E veces que tivo que ser un ano super organizado, porque o teu papel sí que era un papel, sí que en plan, eran anos caótico, con moitas coreos, e encima segundo de bacharelato, entón tivo que ser un ano ben duro, non? No, pero non o recordo feo ese ano, en plan, porque eso era como que cando volvías, cando viñas aquí olvidabas de todo o demais. Sí, Roberto, sí. Eu diría profesionalidade, porque neste musical creo que xa todo o mundo sabía que cando había ensaios de coreos o que tiña que facer, sobre todo, bueno, os máis veteranos, porque o mellor en Ono por levantar xa coñecíamos como funcionaba o musical, pero non tiñamos o mellor non sei, noteino moitísimo máis, que en Gris xa sabíamos o que tiñamos que facer, que tipos de ensaios íbamos a ter, que si empezamos cos xerais, pois tiñamos que vir si ou si todos. Non sei, notaba eu todo como máis unido, máis completo, todo máis ben organizado, non sei. Máis ensamblado. Sí, había tabla. Eu notei un pouco como unha despedida. Foi, bueno, no meu caso, fun según os musicales baixando un pouco o ritmo con cada un en este, pois fixen moi pouquiño. Foi unha sensación agridulce que decían, era ilusión de, estamos facendo un musical que conoce todo o mundo, é unha peli que viron todos os nosos pais, os nosos abuelos, os nosos irmãos, estámoslo pasando ben, pero ao mesmo tempo sabemos que é o último. Entonces, pois, foi unha despedida un pouco agridulce, pero bonita. Sí, o sea, yo retomo lo mismo que habéis dicho, de esa sensación agridulce, o sea, yo si ahora me pongo a recordar Gris, lo recuerdo con mucho cariño, el personaje de Sandy no tanto, porque bueno, era un poco la pobre, pero sí, mucho cariño, esa despedida, me dio muchísima pena que fuera el último, o sea, pena, cariño, agridulce. Todo un poco. Para mí también fue agridulce, pero yo sí que es cierto que Elena, a Sandy, bueno, le cogió cariño, pero yo Rizzo para mí y va a ser en plan mi personaje, ya está. O sea, quiero decir, para mí, el momento en el que me dijeron, bueno, habíamos pensado que tal, yo dije sí. O sea, ya está, yo me acuerdo que yo grité en mi casa y yo dije, ya está, o sea, lo he conseguido. O sea, ya está, yo sí que fue distinto a Iria en ese sentido porque yo fui creciendo con los musicales. Yo, por ejemplo, en Mamma Mía estaba en el coro y pinté 2 decorados. Después, en Hoy no me puedo levantar, sí que ya hice un poquito más, pero tampoco tal. Y después, en Gris,
sí que ya fue, vale, hasta canto, ya está, o sea, puedo morir en paz, o sea, puedo decir que ya he tocado todas mis facetas y he disfrutado, pues, muchísimo, la verdad. Teño unha pregunta. Ti que levas ao tema das traduccións dos musicais, como afrontas? Como afronto as traduccións dos musicais? Pensando, voulle dar un toque original ou vou ser literal? Primeiro, é imposible ser literal. É imposible ser literal porque ti tes un número de sílabas en inglés que despois non se mantén. Por exemplo, Beauty and the Beast, como comeza? Till the soldier's time. Se tu traduces literalmente saiche conto tan antigo como tempo. Eso é imposible. Tens que ter till the soldier's time. Tens que manter 5 sílabas. Non podes decir conto tan antigo como o tempo pasaste. Entón tens que darlle moitas voltas na cabeza para dicir algo parecido mantendo o número de sílabas. Till the soldier's time. Historia ancestral. True as it can be. Certo, como pode ser isto? Non. Foi así. Entón, que vou facendo? Primeiro, aprendo eu as cancións se non as sabía. Vale. E despois, moi importante, teño que manter sempre o mesmo número de sílabas. Teño que conseguir que se manteña a rima. E, por suposto, non vou a manter exactamente verso por verso que di cada verso. Teño que manter o contido xeral da canción. A idea xeral. Pero literal é imposible ser literal. Hola, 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 hola. Aí vai un panadero rúa abaixo, traemos todo para vender. Cada día todo igual, sen sorpresas que lugar, non me podo aburrir máis. Hola, Bela. Bon día, señor. Onde vas hoxe? A la librería. Veño de rematar a historia máis incrível sobre un peixón, un ogro e... Que ben. Mari, as barras, ule! Para min, do mellor que tengo feito o coro ata agora é o número inicial da Bela da Besta, o de Bela. Porque por aí, o sea, de repente había solos dos actores que estaban no escenario, co cual nos tiñamos que controlar cando entrar, cando non entrar. Solos nosos. O pan que peixe cheiro, cheira, está tal. O sea, era un número super complexo, moi longo, no que había moitas intervencións moi marcadas, no que tiñamos que saber onde entrar. Ahora entra Maite, ahora entra Pui, ahora entra Silvia, ahora entra Paula. E para min ese dos máis chulos e dos máis complicados que temos feito. Así, o máis difícil, pero eu a cear para min a cear favorita total. A mí gustoume todo, pero a cear es que yo pasaba pipa. Super divertido, aparecían todos, nos tamén cantando entre Tata, Marina, entre uns e outros, e falábamos, cantábamos, perfecto. Ma chère mademoiselle, é con enorme orgullo e satisfacción que lle damos a benvida. E agora, invitámola a que se relaxe. Tome asiento, pois estamos encantados de presentarlle a súa cea. A cea de la convidada está. Pano de mesa, fermo
do seu pescoço até chão. Canapé, creme brulee e pastilhas com seu té. Joven salsa deliciosa, que comida saborosa. A cantar, a bailar, a banchela disfrazar. Música das chaves que a fascinarán. Descomunalmente non hai prato tabú. O primeiro que chama a atención ao ver esas imaxes é que hai disfraz, é que hai decorado e que hai fondo, non? Tres elementos simultaneamente que requiren moita preparación. Esa foi unha das razóns polas que estivemos 2 anos, é o primeiro musical ao que dedicamos 2 anos, vale? Porque, claro, cando ti faz un musical sobre debuxos animados, se non faz moito esforzo en invertir pola calidade da imaxe, o público vai se decepcionar facilmente. De feito, cando estábamos a decidir se facíamos a Bela e a Besta ou o Rei León, por exemplo, o Rei León descartámoslo totalmente pola razón de que son animais e teñen que moverse como animais. É moito máis fácil facer creer que ti és unha teteira que fala que és un león durante toda a película cando non te estás movendo como un felino, e ainda que falas ben hai algo extraño aí que o público non sempre comprende. Quanto tempo vos levou preparar isto? Non me acordo, pero bastante tempo, porque, claro, os lobos é o que dices ti, que tiñan unha coreografía e moitas veces non nos acordábamos de... Cantos erades, lobos? 8, non? Sí, 7 ou 8, xa non sei. 8 lobos, cada un agora eu fago así, agora fas ti así. Sí, eu acórdome de chegar a casa, mirar os pés, as pernas con moratóns, de todo. Claro, porque aparte teñades que andar a 4 patas, eso é unha posición antinatural para nós. E claro, coreografiar eso, se unha persoa se retrasa un segundo, claro, vai todo mal. Vai todo eu, por mal, exemplo, porque os sonidos son nunha escena tiña que saltar encima de María e tiña que coller a capa e digo, se non chego a tempo xa vai mal todo. Claro. Era moi difícil. Eu quería preguntarche, cambiando así totalmente de tercio, pola espectacular vidreira que visites para ver. Exacto. O sea, tú calla que tú tamén tienes algo que ver. A ver, no, pero fuiste tú. A ver, normalmente Isabel es la que nos impone los retos. Dice, necesito esto. Y entonces búscate la vida. Y claro, imaginarnos una vidriera pues, que pese poco, que se pueda transportar, que esas otras, o sea, tiene que tener, es multifunción todo. Y entonces, pues lo primero que se me ocurrió fue papeles plásticos de acetato. Lo segundo, preguntando un día a Iria, dije, ¿cómo puedo pintar esto? Y dice, pues con la laca de bombillas. Y yo, laca de bombillas, ¿dónde rayos compro? Entonces, pues me dijo, pues tengo un familiar que vende laca de bombillas. Yo siempre tirando para casa. Pero era la solución. Pero es que fue la solución. Y después, a partir de eso, ya teníamos la pintura, ya teníamos... Y el plomo líquido también. Los acetatos. Y después era cómo montar, porque no sé cuánto tenía, no me acuerdo, tenía 2 metros por 2 metros, una cosa así. Entonces, cómo montar todo y que no se venga abajo y que se pueda doblar y enrollar. Entonces ahí la cinta americana, pues siempre lo soluciona todo. Y a partir de ahí fue ir pintando. Un trabajo de chinos. Igual que Javier, que siempre, pues eso, me iba orientando, pues, ¿cómo hago esto? Yo cogí un cañón, cogí la vidriera original, la proyecté sobre un papel en blanco, y la pinté más o menos. A partir de ahí ya fue coloreo, paciencia, con calma, las tardes en casa, iba haciendo vidriera. Ninguén como Gastón, o máis fillo de Gastón. Ninguén ten un pescozo como o de Gastón, pois non hai home tan valoroso. Gastón non ten parango. Ti pregunta que é o máis donoso, a resposta será sen dúbida Gastón. Ninguén como Gastón, o noso rei Gastón. Non hai unha queixada como a de Gastón. Son os mellores xifras desta vila. Esta gente
Caíres como micos. Que? Esta aprendera desde casa? Con vídeos ou No, viñen a un par de ensaios, creo. Que Raúl pilotaba todo e decíame, tú tens que facer así, non sei que, séntate, e cando eu me sente, tú séntaste. Raúl é unha increíble capacidade que tiña de Sí. aprenderse, porque, a ver, cada un se aprende a segundo normal. E que eran os dos mundos, porque chegaba eu, que xa levaba pois 3 musicales e el acababa de chegar. Entón era un chaval de primeiro de ESO e un de primeiro de carreira, entón era como... Sin embargo... E deume 50 voltas, decía, no, pero eso non é así. Eu, pero, como é así? No, mira, espera, fago eu e logo falo tú, vale? Eu, vale. A mí, a verdade é que me parece unha actividade altamente nutritiva, tanto para nós como docentes, os que non temos contacto directo, os que non teñen contacto directo coa música, unha maneira de participar dela. E despois tamén un aspecto importante que comentaba Dani, ese carácter integrador de alumnado e profesorado que é altamente nutritivo, tanto para eles como para nós. Claro. É que ves como se involucran totalmente nesto, Claro. é que hai como cambiaban de corao, veña, vamos, tal, cantar, bailar, metidos totalmente no papel. No papel, sí, é que... Si, é mesmo, alumnos que non estudaban, pois no musical sí que o veías, vamos, Sí, alumnos que na clase os tiñas encasillados de alguna maneira e que que é todo o contrario. Historia ancestral, pero nunca igual. Era el escasón. Historia ancestral, pero nunca igual. Era el escasón. Fixamos unha familia ao final. Ao final notábase, gustaba o que estabas facendo. E iso ao final é algo que se nota cando unha persona lle gusta ou que está a traballar, vir a ensayar todos os días e viñamos e ao final botábamos as risas, era casi un hobby, entón resumiría todo como felicidade. Sí, yo, pues lo que os dije antes, lo resumiría en agradecimiento pues por seguir aportando en todo lo que hacéis, no quedarme ahí simplemente mirando desde el público y aplaudiéndoos en la que más fuerte, obviamente, sí. Eu viví un pouco como entregar o testigo, ¿no? Porque no momento que me chamastes digo, bueno, que ilusión facer musical, estaba super emocionado e cando cheguei aquí eu xa notaba que eu non tiña que estar aquí, como que xa había outros que estaban no teu lugar, que estaba Raúl, pois que xa controlaba todo e ti xa non te enterabas, home, que son circunstancias diferentes, pero bueno. Pero era como, bueno, eu xa acabei aquí, xa non teño que facer o que están facendo eles porque sei que é o seu momento, teño que continuar eles con musicais, era como, bueno, foi unha etapa super bonita, pero creo que xa chegou o fin de participar, non? E de estar eu en riba do escenario, que ao mellor sí que podo axudar, non? Noutras cosas, como fixo Elena, pero ao mellor sí que eso, que sentía que era momento de dar paso ao resto de compañeiros. Eu, como dixo Andrés, describiría yo como divertimento, porque, claro, a hora de ensayar estamos... é un hobby, é o que dixo, porque estamos nos divertindo, estamos facendo, olvidándonos de que temos que estudiar, que temos que facer outras cousas, a hora de estar nos camerinos tamén contamos as nosas cousas. Ao final é o que dixo el, que formamos unha familia entre todos, é unha experiencia moi bonita. Eu creo que definiría con moitas palabras, con alegría, diversión, tristeza, sudor. Foi, non sei, foi algo que non era normal, o sea, verte en riba do escenario, é dicir, podes mostrar todo o teu traballo durante 2 anos neste caso, a xente, e despois que a xente o aprecie desa maneira, pois non sei, dache un empuxe para seguir para diante. E tamén o que dicían os compañeiros no musical anterior, que a min quedou unha sensación agridulce porque era consciente de que era o meu último musical, fixo no grande, porque me tocara o papel protagonista, pero sí que é verdad que quedei con esas ganas de máis. Eu definiría como compañeirismo, porque
Viña as tardes coas miñas amigas, pasábamoslo moi ben. Despois de estar moitas horas grabando, saíamos e íbamos tomar algo. E logo, sobre todo despois dos nervios, que pasábamos moitas horas aí detrás e olvidábamos moitas cousas, pero sempre había alguén que te axudaba. Entón, resumiría como compañerismo. Pois eu, ao igual que dixeran todos eles, pois sí, unha experiencia que nos uniu máis e ao mesmo tempo tamén como unha experiencia para non para pornos a proba, pero para sacar o mellor de nós, porque ao final eso se trata un pouco o teatro tamén e o musical, que descubrir a ti mismo un pouco e coñecernos mellor. Estás conectado. Muy bien. Bueno, muy bien, vamos. Por ahí, vale. Estrellas remelocen para mí. Esta urbe con tanto por descubrir. Amor, sentindo dende aquela pedra que te dei. Por fin, os sonhos a sonreais. Mil estrelas, collamos unha para nós. Collamos unha para nós. Alumear a lúas polas que pasea o noso amor. Amor, o que buscamos é o amor que fai tremer. Voar, olhar, tocar, bailar, mirarte os ollos e ver un ceo de luz, un mundo que xira e fai que dance, oír que dis aquí estou e ti canta a min. Que máis dá onde vou, que acontecerá, só importa este todo sentimento, latexa o meu corazón. Quero seguir así. Mil estrelas remelocen para mí. Mil estrelas para sempre cintilantes. A mí me gustó, pero sí, a mí tamén. ¿Cómo se me pones allí? Para mí moi ben. Yo no escuché muy Sí. bien. Sí, igual. Falamos outra toma ou como queirandes vos. Para mí está ben. Desde ahí se percibe bien. Sí, veña, por Dios. Muchísimas gracias. Perdón por por favor. perdón. ¿Qué pasa? Hombre, ya, pero bueno, joder. Cosas que pasan. Claro, vosotros ellos Bueno, quieren ojalá. la Ourense y es una faena. O alargador podo recoller ou necesitáis para algo? No, nós tamén nos vamos. Entón, perfecto. Eu estaría axudando a recoller, pero teñemos que marchar por eso. Marchande, tranquilos, hombre. Bueno. Esto me da que vai quedar de coña, ¿eh? O sea, va a quedar chulísimo. Sí, muy bien. Chao, hasta luego. Chao, chao.